Se vostedes miran nos estantes das bibliotecas, das tendas de libros ou incluso da súa casa, seguro que encontrarán centos e centos de obras adicadas e especializadas en fotografía. Por iso, no programa de hoxe, imos facer un guiño a este tipo de libros e para iso queremos recomendarlles unha exposición fotográfica que poderán gozar na sede Fundación Caixa Galicia de Compostela. Ruth Matilda Anderson, unha mirada de antano. Esta exposición xa pasou por cidades como A Coruña, Vigo, Lugo ou Ferrol e agora chega a Santiago de Compostela para ensinarnos unha das mostras máis sobresaíntes a nivel etnográfico e antropolóxico das que se viron ata agora na comunidade galega. Ao longo dos anos chegaron a Galicia xentes con outras linguas e culturas das que conservamos en moitos casos as súas impresións nos seus textos, gravados, pinturas e fotografías. Algúns destes documentos perdéronse e outros, en cambio, viven e vivirán sempre, formando parte indispensable da nosa cultura. Ruth Matilda Anderson conseguiu reunir o arquivo fotográfico máis amplo e completo de Galicia entre os anos 1924 e 1926 para Hispanic Society of America en Nova York. Esta autora fixo fotografías de gran calidade que acompañou dunha ampla e ben seleccionada documentación, conseguindo desta maneira o que ninguén logrará ata o momento, reunir un exhaustivo repertorio sobre a cultura popular galega. Esta fotógrafa e etnógrafa deixounos en herdanza o relato visual dunha historia que se perdía co paso do tempo e que agora, grazas á súa obra, poder revivir. Grazas a estas fotografías, pódese compoñer a imaxe da Galicia rural dos anos 1924, 1925 e 1926, mediante instantáneas de labradores, gandeiros ou leiteiras en faenas cotiás, como asistencia periódica ao mercado, ou a feira, a malla ou a participación nunha misa ao aire libre. Todas as fotografías pertenecen ao fondo da Hispanic Society of America, que financiou as viaxes da fotógrafa por España. A través dos ollos desta fotógrafa norteamericana, observadora, delicada e metódica, que percorría Galicia a principios do século XX, descubrimos hoxe as nosas raíces. Agrupadas baixo diferentes epígrafes temáticos como a relixión, o campo, feiras e mercados, traballos e oficios, e gando, a selección fotográfica ofrece ao público unha información moi valiosa para coñecer a nosa propia historia e resume a vida dos galegos da época, retratando unha sociedade rural composta por labradores, caseiros, xornaleiros e propietarios, sen apenas clase obreira, en a que os excedentes da terra e o mar vendíanse nas feiras e mercados, onde tamén acudían os intermediarios e os artesáns. Todos vostedes poderán gozar con esta mostra ata o próximo 5 de xuño na sede Fundación Caixa Galicia de Compostela, unha exposición que non poden deixar de visitar, coa que aprenderán e coñecerán de maneira detallada como era Galicia dos anos 20.
En cada unha das secuencias, dos movementos ou dos espazos que poden atoparse nas fotografías desta autora, queda claro que Ruth Matilda Anderson era, ante todo, unha verdadeira namorada de Galicia